Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Baiona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original del agua y asegurar la adecuada conservación de sus propiedades naturales. Disponemos de 3 líneas de envasado, 2 para el envasado PET y 1 para el vidrio. Aguasana está plenamente concienciada y comprometida con el medio ambiente, cuidando los manantiales y su entorno de forma sostenible y contribuyendo a la correcta gestión de sus envases, utilizando el vidrio y el PET que mantienen las cualidades del agua inalterables y además son reciclables. Las principales características de Aguasana que la diferencian de otras aguas envasadas son su débil mineralización y su bajo contenido en sodio. Aguasana no solo quita la sed, te cuida. Bo día. Iniciamos a sesión e desculpo a asistencia de doña Olalla Rodil no día de hoxe, que me acaba de comunicar. E continuamos co punto 5 da orden do día, que é preguntas para a resposta oral do presidente da Xunta. Comenzamos ca pregunta de don José Ramón Gómez Besteiro, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Moi ben, moitas grazas, señor presidente. Señor Rueda, converteu o seu goberno nun especialista nunha forma peculiar, nun xeito peculiar. Un goberno que se levanta das mesas de diálogo ou que nin acude a esas mesas de diálogo onde se tratan intereses de España, pero tamén de Galicia, non? E además o fai apelando ao gran amor que ten polo noso país, por Galicia. Eu apelo a que non queira tanto a Galicia, pero que a queira millor, non? Porque verdadeiramente non está defendendo os intereses de Galicia, o que está é seguindo as instruccións, por certo, moi sumisamente, do que lle marcan desde Madrid en diferentes campos. Nesa guerra obsesiva que ten Feijóo contra o goberno de España e contra Pedro Sánchez, vostedes, os presidentes das comunidades do Partido Popular, forman parte dese teatrillo donde, bueno, vostede aparece como un figurante, un triste figurante donde Galicia sempre perde, señor Rueda. Galicia perde en vivenda, perde en sanidade, gana en outros campos, na débeda. Aí sí que gañamos, non? Porque cando Feijóo lle dá as órdenes de non aceptar a condonación da débeda que lle plantea o Estado, que lle ofrece o Estado, por 4.010 millóns, o que supón na práctica que vostede lle rouba aos galegos e as galegas 4.010 millóns. Que non lle son cartos do PP, sonlle cartos de todos nós. Cando vostede dice, botémonos fora do Plan Nacional de Vivenda, o que lle está dicindo é non á incorporación deses importantes ingresos que poden vir para facer máis vivenda pública. Lle está dicindo non aos do Partido Popular, lle está dicindo non a milleiros de galegos e galegas, por exemplo, os 22.700 que están inscritos nese rexistro de vivenda pública. Cando vostede torpedea, entorpece, dificulta a chegada dos menores migrantes ao noso país, está indo contra un principio profundamente enraizado no noso país, na nosa sociedade, que é o da solidaridade, pero do acollemento, porque tristemente fomos un país de emigración. Cando vostede dice non a ampliar o reforzo, a política está trasladando o reforzo dos cribados de cancro de mama, vostede está dicindo non, está introducindo o medo, a inseguridade, a falta de confianza na sanidade pública. Todo para qué? Bueno, en principio para tapar certos problemas que hai en comunidades como en Andalucía ou en Madrid, porque supoño que en Galicia non teremos que ter ese medo. Pero en todo caso, vostede sigue dicindo non e priorizando os intereses do PP. Cando vostede está en contra de sentarse a falar sobre un reto necesario no noso país como é a emerxencia climática, que xa ninguén nega, vostedes dicen que non a esa participación nesa mesa. Eso sí, onte falaban de que o tema dos incendios, dos figuras na loita contra a extinción e a prevención dos incendios, falaban de que era un tema de pacto de Estado. Ahora sí,
é un pacto de Estado. Cando falamos da emerxencia climática non é un tema de Estado. Cando vostede dice non a potenciar a nosa lingua, a defender a nosa lingua en outras institucións, en outras instancias, seguindo, por certo, os consellos e as instruccións tamén da ultradereita máis rancia de Europa e do noso país, vostede non lle dice non á lingua do Partido Popular, dicelle non á lingua de todos os galegos e todas as galegas. E cando fixeron o que fixeron para torpedear toda a chegada dos fondos europeos, que ahora chegaron afortunadamente para modernizar a nosa sociedade, veremos o uso no tempo e no futuro inmediato dese uso deses fondos europeos, vostedes non lle dicen non aos cartos do Partido Popular. Vostedes dicenlle non aos cartos que deben chegar para modernizar os nosos servicios públicos e as nosas industrias e as nosas empresas. A pregunta que lle fago é se realmente cree vostede que está priorizando os intereses de Galicia frente aos do seu partido. Eu digolle que non, que vostede prioriza os intereses do seu partido, as consignas do seu partido, fronte aos intereses de Galicia, que é a súa deber e a súa obligación. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señorías. Señor Besteiro, entonces, o resumo, cale, que solo Sánchez defende Galicia e solo nós nos empeñamos en destruíla, non? Eso é o resumo. Dubido que vostede crea eso. En todo caso, mire, é vostede un provocador, o presidente do Club de Fans de Pedro Sánchez pregúntame que por que antepoño outros intereses os intereses de Galicia. Vostede que acaba de facer unha retaíla de supostos agravios, de supostas inaccións que, ao final, na miña opinión, o que está revelando é que máis lle dá? Cando non ten nada que perder, o que hai que facer é botarlle cara e facer este tipo de preguntas. Tirar para adiante, a ver se non se nota todo o que lle está facendo este goberno a Galicia, que eu non vou parar de denunciar. Señor Besteiro, mire, a prudencia aconsellaría non discutir de certos temas con que sabe moito máis. Vostede, en isto de poñer intereses do partido por diante de calquera cousa, vostede é todo un campeón. Por lo tanto, sería moi difícil contrarrestarlle. Aí vaime ganar sempre, pero eu vou intentar. Mire, onte mesmo coñecíamos que o Goberno Central vai promover un decreto que di exactamente o mesmo que decía o decreto que nos recurriron co seu aplauso ante o Tribunal Constitucional hai 3 semanas. Quen entende eso, señor Besteiro? Eu creo que vostedes de tanto querer limitar o bloque, que son os do non, din non hasta as cousas que lles parece ben e que din que sí. Imos pedir a retirada do recurso. Espero que vostede apoie esa petición e que nos deixen facer en Galicia o que o Goberno Central quere facer en toda España por unha vez con bo criterio. Mire, quere saber cales son as miñas prioridades, os intereses que poño por enriba de calquera outra cousa, incluído, por suposto, os intereses do meu propio partido ou de quen fora? Están nos orzamentos. Eu recomendo a lectura. Miren, nos orzamentos están a previsión, a planificación, os obxectivos, os recursos para amplialos, o compromiso de facelo. É que esos son os orzamentos. Comprendo que os orzamentos para un socialista son como os evangelios para un ateo. Total, que lles dan igual, non valen para nada, non lles dan valor, pero sí que teñen moito valor, señor Besteiro. Moitísimo valor. Mire, se lera os orzamentos con detenimiento, que ademais creo que é o momento de facelo, agora que están no Parlamento, vería que os intereses de Galicia son mirar o futuro, facer previsións orzamentarias, intentar cumprilas, que esas prioridades coincidan coas prioridades dos galegos e, desde logo, respecto ao Goberno Central, ser tratados como merecemos. E non estamos sendo tratados como merecemos, ni moitísimo menos. Eu non vou calar, nin vai calar o meu goberno, nin vai calar este grupo, nin vai calar a maioría dos galegos. Por lo tanto, non espere de min que sexa cómplice de todas as cousas que se están facendo mal dentro do Goberno Central. Xa me gustaría, teño dito moitas veces, e alguna vez tuve ocasión, pouquísimas, de poder decir que acertan, cando rectifican,
normalmente, pero polo menos algunha vez acertan. Ou vai fora algunha cosa máis, pero non espere a miña complicidade. Complicidade xa ten os seus socios do goberno en moitos sitios, os que os apoian en Madrid. Se quere ser cómplice das falcatruadas que está facendo o goberno central en Galicia, imite os seus compañeros de bancada. Ainda que me parece que leva imitando toda a legislatura e así lle vai, sinceramente. Moitas gracias. Réplica, señor Gómez Besteiro. Moi ben, moitas grazas, señor presidente. Bueno, como sempre non me contestou. Non me contestou por que non acepta a condonación da débeda, porque vai a perpetrar ese roubo a todos os galegos e galegas de 4.010 millóns. Non me contestou cal é a súa posición nesa recepción de menores migrantes. Non me contesta as cousas que se lle formulan, que se lle preguntan, sai polos cerros de Úbeda. Mire, a súa posición hoxe é a que defende os intereses que lle marcan desde Madrid. Isto é unha evidencia. Por certo, cando o Partido Popular gobernaba en Madrid, a súa posición era totalmente diferente. Falamos de autopistas, falamos de o que queira falar vostede, de rescates bancarios, de amnistías fiscales. A súa posición cal era? Cal era a posición que tiña Alfonso Rueda Valenzuela naqueles momentos? Cando Rajoy rescataba autoestradas en Madrid, cando rescataba autoestradas en Valencia, cando rescataba máis de 9 autoestradas no noso territorio, cal era o que decía Alfonso Rueda Valenzuela? Calaba a boca, caladiño, silencio, nin unha sola reivindicación. A mí eu non lle critico que faga reivindicacións. Eu que lle critico é que priorice os intereses do seu partido fronte aos intereses que son de todos os galegos e galegas. Iso é o que lle critico eu. A reivindicación non é un problema, non figura un problema para min. Pero sí o que debe priorizar na actuación do presidente da Xunta, que é o presidente de todos os galegos e galegas. Cando se xestionan fondos europeos, cando vostede asume e abraza un proxecto de outra etapa como era o proxecto de Altri, o defende e o sugiere, nós como actuamos? Nós actuamos paralizando ese proxecto e obstaculizando. Claro que sí, porque non creemos nese proxecto. E o facemos incluso desde esta bancada da oposición. Cando nosotros nos planteamos cuestións reivindicativas do noso país, nosotros participamos e non a rexeitamos. Cando nosotros falamos das autoestradas, que falamos da coherencia, que cando reivindicamos a gratuidade e o rescate para a AP9, tamén o pedimos para as autoestradas que é titularidade dos nosos veciños. Que coherencia é esa? Pedimos a gratuidade para a AP9 pola que temos que traballar e a que vamos a conseguir, lle pese a quen lle pese, pero as galegas non. As autoestradas galegas non, que sigan padecendo os da Costa da Morte e os do Valmiñor, pois que sigan padecendo unhas autoestradas, porque aí ven a coherencia. Por certo, a concesionaria é a mesma. Pero nas actuacións do Estado son do 75% para as bonificacións para a P9 e para a P53. Aquí en Galicia, que bonificacións temos para as nosas autoestradas? Iso é coherencia? Iso non é coherencia, señor Rueda. Iso é incoherencia. Cando non aceptamos unha condonación dunha débeda que lle beneficia a todos os galegos e galegas porque aínda non se enterou de que a contestación que ten que respostar vostede é mellor para Galicia que lle perdoen un tercio da débeda, sí ou non? Todo o mundo dice que sí, menos vostede, que obsesivamente porque fai seguimento do que lle marcan desde Madrid. Nesa guerra obsesiva que ten Feijóo contra o goberno de España. Non sigan ese camiño, renuncien a ese teatrillo que teñen montado todos os membros para taparse uns aos outros as súas vergonzas. Antón te aplaudían a Amazon, agora xa non. Antón te decían en relación cos cribados de cancro de mama para tapar as actuacións da comunidade autónoma de Andalucía e de Valencia. Me gustaría, ademais, porque eu quero trasladar esa seguridade tamén a milleiros de mulleres aquí en Galicia. A seguridade, a confianza. Iso é o que eu apelo para que vostede priorice en favor de Galicia e non seguindo as instruccións do que lle marcan directamente desde Madrid. Non é a súa batalla, non é a batalla de Galicia. E, por tanto, o que lle pido é que asuma a súa responsabilidade e as súas obligacións en cumprimento, reivindicando, pero, sobre todo, cumplindo con Galicia. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente.
Sí, moitas gracias, señor presidente. Señor Esteiro, claro que lle contestei, que máis é que me dixo de sempre, retaíla, son os recadiños da Moncloa que vostede pasa aquí como corre transmisión, insístolle, sei que non lle gusta, como presidente do Club de Fans, faino vostede moi ben para Moncloa, para os galegos xa se ve o ben que fai cada vez que lle expira confianza, pero non vou discutir con vostede, se digo, é un campeón en justificar o injustificable. Por certo, non lle quixen dicir nada na primeira intervención, vostede repetir unha segunda. Home, neste momento, que no Partido Socialista falen de roubos, cos expertos que estamos vendo que teñen por aí, moito atrevemento. Moito atrevemento. E mire, onte estiveronse aquí nesta Cámara de reclamar outra vez que se respetara un acordo unánime do Parlamento para non molestar os seus señoritos da Moncloa. Pero de que me ven a contar aquí de antepoñer que intereses sobre os intereses de Galicia? E mire, as autoestradas galegas son as máis baratas por kilómetro de toda España e, por suposto, teñen bonificacións. E vou dicir unha cousa, mentre vostedes subían o IPC nos anos máis duros de crisis, aquí estaba congelado. Aí ten unha diferencia. Debería enterarse un poquinho máis do que facemos en cada sitio. Xa sei, vostede presume de que paraliza proxectos industriais. Construir non construe nada. Propositivo non é absoluto, así está en 9 diputados. Pero, bueno, pois farda de que consigue paralizar. De paso, paralizou toda a conexión eléctrica dunha provincia. Iso dalle exactamente igual, porque vostede cree que se apuntou non sei que trofeo e o que lle pase aos cidadáns da provincia de Lugo, iso é exactamente igual. Xa lle digo que non quero gastar moitos esforzos en respostalle a cousas que son evidentísimas, incluso para vostede, señor Besteiro, incluso para vostede, e indefendibles. É dicir, incluso para vostede. Vostede defende o que faga falta, o que lle manden. Si xa leva queimándose nese tema, vamos para media legislatura. E dalle igual, vostede saberá con que obxectivo. Pero eu, decía meu pai, que o esforzo inútil produce melancolía, e, por lo tanto, produce melancolía intentar convencer a vostede do que vostede xa sabe, é bastante inútil. Eu prefiro ser positivo. E volo aos orzamentos, xa sei que non lle dan ningunha importancia, para demostrar que poño os intereses de Galicia, que é a miña obriga, e o que me recoñecen os galegos cando lles pido a confianza por encima de calquera outra cousa. Xa dicen que vostede ter orzamentos dalle igual, porque como non os poden ter en Moncloa, consigna é que digan en todas partes que non fai falta telos. Pero eso non é así, porque os orzamentos resolven problemas. Problemas grandes, o da vivenda, por exemplo, todos coincidimos, vostede supoño que tamén, que é o principal, seguramente, dende logo, entre os principais problemas que temos que resolver dende as administracións. 60% máis este ano nos orzamentos, 4 veces máis do que dedicaban vostedes, 163 millóns de euros para moitas cousas. Mire, dúas máis, por exemplo, vostedes demonizan os promotores que construyen vivenda baixo precio social. Para poder vendela nos imos facer todo o contrario. Imos subir o ano que ven de 5 a casi 15 millóns de euros o apoio para que os promotores poidan construir vivenda e vendela despois en precio social. Igual que imos lanzar un programa de axudas para cubrir ata o 75% das rehabilitacións de vivendas para poñelas despois en aluguer ou venda en povos de menos de 5.000 habitantes en réximen de protección. Por tanto, os orzamentos sirven para todo eso, señor Besteiro. Eu vou seguir por aí, vostede siga dicindo o que quera. Acabamos de ver como España perdeu 9.000 millóns de euros e Galicia casi 1.000 no Pacto polo Clima, simplemente porque vostedes unha vez máis non fixeron os deberes. Sí, poña esa cara, é evidentísimo, señor Besteiro. Fale tamén, se é que falan con vostede, cos presidentes de comunidades autónomas socialistas que están igual de indignados que estamos nós. 9.000 millóns de euros por estar a outras cousas e todos sabemos as cousas as que está ahora mesmo o goberno da Moncloa. Seguiremos investindo en I+D+I, 405 millóns de euros. Destinaremos 15 millóns de euros a esas posibilidades que hai agora na industria da defensa, sobre todo en Lugo. 261 millóns de euros a infraestructuras sanitarias. 3.000 millóns de euros en educación. 800 millóns de euros de rebaixas fiscais. E así podría seguir moitísimo tempo. Isto é o que lle importa aos galegos. Isto é o que nos exixen a nós como goberno e a vostede, supoño, que se interesaría que fiscalizaran isto como oposición. Pero vostede ten que estar aquí de recadeiro, ten que estar aquí de presidente do Club de Fans e, sinceramente, así lleva. Máis nada, moitas gracias. Gracias.
Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, presidente. Moi bo día, señor Rueda. Pregúntolle canto tivo que agardar vostede a última vez que pediu cita no centro de saúde. E fágolle esta pregunta porque despois do seu recortazo de 1.650 millóns de euros en atención primaria, os galegos e as galegas teñen que esperar até 15 días para poder ter cita co seu médico ou coa súa médica. Isto é unha auténtica barbaridade que vostedes queren normalizar. É vostede, ademais, o campeón das listas de espera. Ten máis de 360.000 galegos e galegas agardando a poder ser atendidos. E isto nas listas que vostedes publican que están manipuladas, porque realmente a cifra é moi superior. Ten, ademais, a 11.000 nenos e nenas sen pediatra. Ten as mulleres de Ourense parindo en condicións indignas e ten aos centros de saúde precarizados con menos profesionais dos que se necesitan. E aínda así, ano tras ano, incrementa os recursos que destina á sanidade privada e vemos como cada ano temos que pagar o sobrecuste de 470 millóns de euros polo pelotazo do Hospital de Vigo. Señor Rueda, vostede leva 16 anos recortando e deteriorando a sanidade pública para beneficiar a sanidade privada. E isto é imperdonable, porque coa saúde da xente non se fai negocio. E das consecuencias desos recortes e dese deterioro, hoxe quero poñer o foco na saúde mental, que está nunha situación precaria, a pesar de que no noso país o 23% das persoas teñen problemas crónicos de saúde mental. Galiza está liderando o ranking de suicidios. Os galegos e galegas consumen máis ansiolíticos e antidepresivos que a media do Estado. Estamos concretamente un 52,5% por riba da media. É unha auténtica barbaridade. Esta é a realidade, señor Rueda. Temos mozos e mozas que están angustiadas, que teñen problemas de trastornos de alimentación, que se autolesionan. Temos no noso país a miles de cidadáns que están angustiadas, que teñen problemas de insomnio, de ansiedade ou de depresión e a única axuda que teñen é unha caixa de pílulas. E, mentres tanto, vostede o único que lles ofrece é propaganda. Anunciou 83 millóns de euros dun plan de saúde mental que logo non cumpriu. Anunciounos un novo plan de saúde mental no inicio da legislatura e seguimos esperando. Anunciou tamén que iba a contratar a 14 psicólogos para atención primaria. Onde están, señor Rueda? A realidade é que neste momento hai 7 psicólogos para atender a máis de 400 centros de saúde no noso país. Señor Rueda, os galegos e as galegas merecen moito máis que a súa propaganda. Merecen unha sanidade pública que garanta a súa atención e que, desde logo, garanta a atención das persoas que teñen problemas de saúde mental. E eu deixolle aquí unha proposta. Destinemos 7 millóns de euros para contratar a 100 psicólogos en atención primaria. Pídolle, señor Rueda, que rectifique. Pídolle menos propaganda e máis sanidade pública. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señora Pontón. Alérome de que falemos de sanidade. Toca sanidade e está moi ben falar deste tema. Vou a facer unha reflexión inicial. Por suposto, imos falar de sanidade, que xa sei que non lle vai gustar, e vais a alporizar como fai sempre. Poño que o principio da súa segunda quenda me dirá o de sempre, pero, mire, unha demostración máis do bravos que son aquí e do mansiños que son en Madrid. O se ven preguntar pola sanidade, supoño que todo isto irá crecendo e o mellor acaba nunha manifestación, que son as órdenes que teñen agora tensionar os xefes do bloque e o que lle mandaron tamén a vostede, que como boa soldada cumplirá. Pero faime gracia, e as preguntas e a respeto, por suposto está no seu dereito, e eu contestala, pero vendo outro día o bloque en Madrid
todo o que está pasando, co presidente do goberno, con todas as imputacións, con todos os escándalos, con todas as cosas que había que preguntarlle, vostedes caladiños, dicindo que non vale a pena nin ir para preguntar nada, que todos son excesos judiciais e demostrando unha vez máis, señora Pontón, e que peniña, tan bravos aquí e tan mansos en Madrid. E se quere, falamos de sanidade, por suposto. Mire, supoño que sabe vostede, porque se non recoméndolle que lea os orzamentos, a mesma recomendación que lle fago ao señor Besteiro, creo que o que habería que facer, vamos, non estou na oposición, pero supoño que é o primeiro labor, e máis nestes momentos. Sabe vostede que medran un 8%, 37 millóns de euros. Moito máis, a partida que máis se incrementa nos orzamentos da Consellería de Sanidade é a partida dedicada á saúde mental. E o ano que ven van a empezar a traballar 21 psicólogos clínicos e iremos cada ano traballando na primaria. Supongo que vostede o sabe. E se non o sabe, xa lle estou contando agora. Xa sei que non lle vai dar ningún valor e sempre vai dicir que todo é pouco, e estou de acordo, todo é pouco, e por eso temos que seguir. E o ano que ven aprobaremos o plan de saúde mental. Pero imos falar con cifras realistas, señora Pontón. Mire, Galicia é a cuarta comunidade autónoma con millores cifras nas listas de espera, por moito que vostede lle amole, que xa lle gustaría que non fora así, para poder decir cousas, pero poder decir certeramente. O 66% das citas de primaria son dadas nos primeiros 4 días, moitas no primeiro e no segundo, que hai que mellorar, por suposto, pero estas son as cifras, señora Pontón. Mire, de que sanidade estamos falando? Xa sabemos o que opinan vostedes, a sanidade pública tercermundista, propia de países africanos subdesenvolvidos, os xestores son os psicópatas, todo eso o dixeron vostedes. Sea a sanidade que vostedes pintan. Eu reivindico outra sanidade, como a maioría dos galegos, que ten que mellorar, por suposto, pero que ahora mesmo é motivo de orgullo. A mellor sanidade de España e unha das mellores de Europa, señora Pontón. Por moito que vostedes intenten decir o contrario. 5.671 millóns de euros. Récord absoluto, nunca se adicaran tantos cartos nos orzamentos da Xunta de Galicia e Sanidade. 4% de incremento, o doble que os orzamentos en xeral da Xunta de Galicia. É dabondo? Non. É o camiño aceitado? Por suposto. 30% máis de persoal do que había cando gobernaban vostedes. O mellor ahora me diques que as necesidades sanitarias nesa época justificaban un 30% menos de personal. Se dicía, cuarta comunidade autónoma con mellores ratios en listas de espera. Líderes en vacinación, líderes en cribados, líderes en técnicas avanzadas contra o cancro. Seguimos construindo e rehabilitando hospitais, grandes obras en hospitais, grandes remodelacións ou directamente hospitais novos. 130 centros de saúde ou construídos e rehabilitados en profundidade. Señora Pontón, vostede fala de rescate da sanidade. Se algunha vez houbera que rescatar a sanidade pública, sería de vostedes mesmos. Afortunadamente, os galegos son listos e cada vez que que lles preguntamos quen queren que dirixa a sanidade, sempre din, con moitísima diferencia, que nós e nunca vostedes. Moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, xa volve vostede aquí a demostrar canto lle preocupa e lle ocupan os problemas de saúde mental. Vostede ten, eu creo que un horizonte moi claro, que vemos sesión de control tras sesión de control. E quere convertir esta Cámara nunha lameira. E eu xa llo digo, vai a estar vostede só chapoteando na súa lama, porque o BNG está aquí para falar dos problemas e, sobre todo, das solucións que necesita xente que ten problemas gravísimos que atender. E de verdade, pero vostede ten a cara dura de ser do Partido Popular e vir a dar leccións de loita contra a corrupción. Pero, señor Rueda, si cando Pablo Crespo repartía sobres en B e iban as eleccións dopados con diñeiro negro, vostedes xa estaban no aparato do Partido Popular. E di aquí, non
repite que temos máis recursos e máis medios que nunca para a sanidade. Señor Rueda, si temos máis recursos que nunca para a sanidade, por que temos lista de espera para ir ao médico ou médica de cabeceira? Si temos máis recursos que nunca para a sanidade, por que medran as listas de espera? Si temos máis recursos para a sanidade, por que, señor Rueda, temos menos personal do que necesitamos para poder atender as necesidades en materia de saúde mental? A quen pretende enganar, señor Rueda? A quen pretende enganar? Os galegos e galegas saben perfectamente os problemas que hai para a atención á saúde e particularmente para a atención á saúde mental. E a realidade é que vostedes non teñen ningunha credibilidade. Hoxe, señor Rueda, anúncianos que van a contratar a 21 psicólogos en atención primaria. Pero é que non sei se lembra que vostede mesmo neste Parlamento, en maio deste ano, xa nos anunciara que iban a contratar inmediatamente a 14 psicólogos para os centros de saúde. E eu pregúntolle, onde están esos psicólogos e psicólogas, señor Rueda? Onde están? E o balance que vostede pode facer nesta materia xa llo fixo o Consello de Contas. Mire, eu deixolle 3 propostas moi claras, porque cando temos un país que encabeza o ranking de suicidios, cando estamos encabezando o consumo de psicofármacos, os galegos e galegas necesitan solucións e non a súa propaganda. A súa propaganda onde fan anuncios que logo nunca se cumpren e onde nos anuncian como gran mérito que van a contratar 541 profesionais, cando no ano 1997 un estudio da Xunta xa decía que a aquela altura facían falta 1.500 profesionais para atender aos problemas de saúde mental, que evidentemente hoxe son moitos máis que hai 30 anos. Por eso, no, señor Rueda, facémoslle propostas e vostede pode frivolizar ou pode aceptar as propostas que lle poñemos sobre a mesa. En primer lugar, contratar 100 psicólogos e psicólogos para a atención primaria. Son 7 millóns de euros que podemos pactar nos orzamentos. Poñer unidades de atención infanto-xuvenil en todas as áreas sanitarias, que hai un problema gravísimo na atención a estos nenos e nenas e adolescentes. Ou realmente destinar plans e medios para poder previr o suicidio no noso país. Señor Rueda, vostede pode seguir querer convertendo este Parlamento nunha lameira ou pode vir aquí a ofrecerlle solucións aos galegos e as galegas que merecen unha sanidade pública que os atenda. E a realidade é que hoxe ou tes cartos ou a sanidade pública non che garantiza a atención en saúde mental. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas grazas, señor presidente. Señor Pontón, é que non pode vostede evitalo. Empeza a segunda quenda dicindo non vou caer nunha lameira e acto seguido, punto e seguido, nos acusa de corrupción. Empeza a falar de corrupción durante a metade da pregunta, que non se dá conta nin vostede. Eu recoméndolle que vese o vídeo despois. Recoméndolle que vese o vídeo. E ademais, que máis dá? Acusar os responsables da Consellería de ser un grupo de psicópatas e non rectificar, eso non é lameira, eso é elegancia do bloque que todos debemos admitir e admirar. Se dan conta como son vostedes, señora Pontón? Esas son as súas tácticas. Quere falar de rescate da sanidade? Como enuncia na súa pregunta? Bueno, podemos falar de datos. Mire, nos 4 anos nos que os galegos lles deron a oportunidade de xestionar a sanidade, entre outras cousas, e vendo o que facían, enseguida retiraban a confianza, 47% de incremento nos concertos coa medicina privada. 47% en 4 anos. Sabe canto incrementamos desde o ano 2009 a toda agora? Un 3%. De que rescate me está falando, señora Pontón? De que rescate me está falando? Eu xa non lle digo... As críticas vergonzantes
que lle dedica a unha fundación que está colocando a Galicia coas súas axudas, coas súas aportacións nunha posición punteira dende o punto de vista da oncoloxía. Sí, sabe perfectamente de que fundación fala, que vostede visitou e recibeu unha bronca dos que mandan de verdade no seu partido. Sí. Sabe vostede, señora Pontón, que nos 4 anos que vostedes tiveron responsabilidades de goberno éramos a 6ª comunidade autónoma con máis seguros privados e ora somos a 5ª onde máis persoas confían no sistema público. Se dá conta o cambio? Quen favorecía o sector privado e que non? Sabe vostede, señora Pontón, que a cirurxía robótica presente en todas as áreas sanitarias permiteu facer xa 12.000 intervencións e queremos seguir mercando aparatos e facendo intervencións. Sabe que o sistema de vías rápidas permiteu atender xa a 350.000 doentes. Sabe que somos pioneiros, por exemplo, nas farmacias rurais para evitar que un servicio fundamental nesas zonas, un servicio sanitario, peche, para conseguir que sigan funcionando. Sabe que no ano que ven investiremos 220 millóns de euros en reformas nos hospitais e 50 millóns en aparellos médicos de última tecnoloxía. Sabe que ano que ven haberá 163 novos profesionais para reforzar os centros de saúde e os PAC. Claro que o sabe, pero iso non o di. Por certo, me decía que me comprometín a 14 psicólogos clínicos. Pois mire, 7 máis, 21. Esos son os compromisos que nos cumprimos. Sí. E seguiremos, sí. Señora Pontón, por suposto que seguiremos. E que para eso sirven os orzamentos, para programar, ter recursos, cumplir e seguir cumplindo e programando. Para eso sirven os orzamentos, señora Pontón. Sabe vostede que imos a dedicar 1.747 millóns de euros á medicina primaria, máis que nunca. Sabe que ano que ven imos a aprobar, efectivamente, como lle decía, eso non lle merece ningún comentario, un novo plan de saúde mental que recollerá esas contratacións e moitas máis, porque efectivamente é un problema que hai que facerlle frente sin ninguna dúbida. Sabe que todas as cirurxías de prioridade se realizan en menos de 3 semanas, 18 días é a cifra exacta. E como decía, 2/3 partes dos médicos de familia atenden antes de 4 días, moitos no primeiro e como moito no segundo día. Sabe que todo eso o sabe, valga a redundancia, e lle dá exactamente igual. Mire, eu nunca neguei, e volvo a decirlo, que a sanidade ten que seguir mellorando. Nunca neguei, e volvo a decirlo, que aínda que batamos récords de consignación orzamentaria, nunca vai ser dabondo. Nunca neguei, e volvo a decirlo, que temos que seguir buscando profesionais, porque siguen sendo necesarios. Eso sí, as súas fórmulas máxicas de 25 anos dende oposición, dando leccións e nunca xestionando nada público, lle permiten decir que se non contratamos máis médicos é porque non nos dá gana, porque andan por aí médicos por todas partes desexando que os contratemos e nos os rexeitamos porque o que nos guste que vostede nos critique cada 2 semanas nas preguntas orais. Mire, todas esas solucións máxicas son de xente que leva moitos anos na oposición. Demasiados. E xa non o penso eu, o mellor tamén o pensan aí enfrente. E, polo tanto, se quere ser constructiva na sanidade, eu estou disposto a escoitala. Estamos dispostos a escoitala porque nos xogamos moito e porque investimos moitos cartos. Se quere seguir facendo consignas, sendo irreflexiva e irrealista, seguirá vostede sentada aí e vai decir durante moito tempo, o tempo que lle deixen, e non eu precisamente. Moitas gracias. Continuamos coa orden do día. Neste caso hai unhas alteracións que xa foron comunicadas. Sustanciamos ora unha interpelación de doña Ariadna Fernández do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego
sobre as condicións laborais do persoal dos centros de discapacidade, dos centros de menores e das escolas infantís de Galicia. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Ariana Fernández. Espera un pouco que este isto máis tranquilo. Hai gana do café, parece, non? Mire, hai para todos. Bueno, levántanse máis os da dereita que os da esquerda. Mire, señor Rueda, nós non os acusamos de corrupción, é que resulta que están condenados por corrupción. É o que pasa. Hai bastante diferencia. Mire, conselleira, bos días, señorías. Conselleira, voulle contar unha reflexión. Non sei se sabe vostede quen é Margaret Mead. Se non o sabe, digo eu, era unha antropóloga que morreu nos anos 70 e que situaba como sinal inequívoco de civilización un oso roto, un fémur roto e un fémur desa mesma persoa curado fai miles de anos, nuns restos atopados. Os coidados, polo tanto, sempre estiveron no centro da sociedade, non hai vida humana sen haber coidados, e demostrouse incluso en Atapuerca, onde unha nena morreu con 10 anos, sobreviviu ata os 10 anos, a pesares, malia ter unha grave incapacidade, unha grave discapacidade psicomotriz. Hai 500.000 anos tiñan claro que coidar as persoas era importante e parece que o tiñan bastante máis claro que vostede no 2025. É un mal momento para precisar coidados en Galiza, señora conselleira, sexa cal sexa a súa idade, sexan maiores, sexan nenos, sexa cal sexa a súa cor de pel ou sexa cal sexa a necesidade das persoas. E a primeira eiva do sistema de coidados é a súa percepción sobre este, que o considera un gasto e non un investimento. Non son horas de precisar unha residencia, non son horas de precisar un centro de día, non son horas de precisar o servizo de axuda no fogar, non son horas, tampouco en Galiza, de precisar do sistema de protección de menores, tampouco son horas de ter unha discapacidade e precisar de axuda, nin de querer ter unha praza de escola infantil para o teu bebé, para a tua crianza, para poder continuar traballando e pagando facturas. Non son horas aquí, señora conselleira. Se precisas algún destes recursos, pois, mala sorte. Para o PP non son horas. Sentímolo moito, nin aquí, nin tampouco en Madrid. Mala época para ser vulnerables. Mala época para querer que se cumplan os teus dereitos, señora conselleira. E tampouco son horas para ser quen coida. Tampouco é o momento, non ten vostede nin un só segundo na súa axenda para atender aos traballadores e ás traballadoras, tampouco para atender a quen levanta os nosos maiores, para atender a quen lle cambia os cueiros, para quen ensina aos nosos nenos e ás nosas nenas a levar a culler á boca. Tampouco ten vostede cando recibir a aqueles que axudan as familias con discapacidade e as persoas con discapacidade a camiñar cara adiante na súa vida, e está demasiado ocupada para sentarse a escoitar a aqueles que deciden sobre a vida dos nenos, nenas e adolescentes do noso sistema de protección e as familias que resultan afectadas polas súas decisións. Non é momento para poder pararse a traballar con eles, polo que parece. Mala hora en Galiza para coidar, mala hora para ser coidado. É evidente que pasa absolutamente vostede de quen precisa axuda, é o seu sistema de coidados, e o mantén nunhas condicións precarias. Para quen o sofre, porque digo para quen o sofre, é para quen traballa para el. Son 5.000 traballadores e traballadoras de máis de 500 centros que mañá, ás 12, van tratar de que vostede os escoite en San Caetano. Van tratar que os escoite dende fora, porque evidentemente dentro non nos vai deixar entrar. Están compensando esas persoas ás que vostede ignora a súa incompetencia á fronte da Consellería de Política Social. Están levando ao lombo o traballo que vostede debera facer, e mentres vostede sigue cos seus 3 puntos clave: a externalización crónica, a falla de planificación absoluta en calquera dos casos que acabamos de nomear, e a falla de investimento.
Describía moi ben a situación esta semana en prensa o Colexio de Traballo Social, que dicía que esta era a Consellería dos 1000 incendios. Mire, mañá terá diante de San Caetano as traballadoras e traballadores das escolas infantís privadas que teñen unhas condicións de traballo precarias, que son mulleres que teñen distintos soldos a pesar de traballar no mesmo, de ter a mesma labor, de ter unha labor educativa e asistencial, non só asistencial, e que traballan en entidades, en empresas que financia vostede cos cartos de todos e todas. Polo tanto, eu creo que deberá preocuparse polas súas condicións. Consideranse infravaloradas, consideran que o traballo está feminizado e, polo tanto, son mulleres infravaloradas e, en moitos casos, teñen que ter 2 empregos para vivir. Igual vostede non é coñecedora porque non a recibiu. Nós abrimoslle a porta unhas cantas veces durante este ano. Son traballadoras que sofren ratios de fai 20 anos e eu non sei se vostede, conselleira, é capaz de atender asistencialmente e educativamente a 20 crianzas de entre 2 e 3 anos na mesma aula. Eu non sei se vostede sí. Iso é o que lle está pedindo a esas mulleres e a eses homes das escolas infantís. Non trata vostede mellor tampouco, que tampouco se dean por máis ofendidos que os outros, as traballadoras das escolas infantís públicas. Non se crean, vostede en denostar os servizos públicos é experta, igual que todo o seu goberno. E terá tamén ali diante de San Caetano aos traballadores e traballadoras de entidades que atenden a persoas con discapacidade, entidades que someteu a unha asfixia financeira tal que estiveron a punto de caer na insolvencia e que estiveron a punto de pechar, centros que estiveron a punto de pechar. E isto non só o denuncian os traballadores e as traballadoras, as súas condicións precarias, isto denuncia incluso a patronal. Fixo falta que ameazasen con manifestarse para que vostede tomase en conta o que lles estaban dicindo. Fixo falta que se manifestasen. Logo, despois, non queren pancartas, pero é que se non é con pancartas vostedes non entenden nada do que se lles está dicindo. Bueno, non sei se rirán tanto mañá os que estean diante de San Caetano, señora conselleira. E non son nin sequera capaces vostedes de crear unha regulación propia para estes centros, unha normativa específica para eles, porque evidentemente non queren. Vostedes saben perfectamente cales son as súas condicións, cales son as súas ratios, e que iso é insostible, que traballan con servizos mínimos cunha dificultade xeral para atopar traballadores e traballadoras porque non hai quen queira traballar ali, pero vostedes non parecen estar interesados e interesadas. E terá tamén ali, a maiores, a traballadores e traballadoras do sistema de protección de menores. É lóxico, por outra banda, entendo que non queira falar con eles e con elas, porque fai falta valor moito, para sair e dar a cara despois de maltratar, infrafinanciar, infradotar de recursos humanos e económicos a un sistema ata tal punto. As equipas de menores atenden máis de 80 expedientes cada unha. Non sei se vostede ten esa capacidade de traballo, señora conselleira. Esas equipas teñen que tomar decisións importantes sobre as vidas dos nenos, das nenas e das familias que chegan ao noso sistema de protección, cando teñen tempo de tomalas. Teñen que reflexionalo e para iso fai falta tempo, porque elas son responsables co seu traballo. Eses nenos e esas nenas do sistema de protección están en risco ata que entran nel. Son nenos e nenas en situacións que a ninguén de nós nos gustaría vivir. E hai os mesmos recursos para eles que fai 20 anos. E diso é vostede responsable, señora conselleira. E dio o Colexio Oficial de Traballo Social, ao que tampouco recibiu, por certo, que tampouco se dea por ofendido porque é o modus operandi habitual. Ten o personal que traballa nos centros residenciais de menores cunhas ratios, cun decreto de fai 20 anos. Ten salarios conxelados dende fai 12 anos en moitos casos, sen estabilidade ningunha e sen cumprir os salarios mínimos. E cando piden traballadores non hai quen se presente. Non sei se vostede é capaz de imaginarse por qué. Presentaríase vostede para traballar nos centros residenciais de menores dos que vostede é responsable? Non o creo, señora conselleira.
Teñen unha carga mental e de traballo insoportable e inasumible. Cobran unhas nocturnidades ridículas, complementos por perigosidade única e exclusivamente nos centros de cumprimento de medidas. E a verdade é que o resumo é que ten o sistema reventado. Míreo por onde o mire calquera, sexa do Bloque Nacionalista Galego ou sexa do Partido Popular. O sistema está reventado. E para iso, para explicar como reventou o sistema durante todos estes anos, idea, atentos, supoño que veu de Génova, non era moi boa, acusar a nenos e nenas que están en Canarias e que aínda non chegaron ao noso sistema de protección de reventalo, chamarlle trágala, chamarlle avalancha e todas esas cousas que o Foro Galego da Inmigración dixo que eran racistas e que saíron da súa boca. Porque vostedes, unha das súas solucións para o sistema de menores reventado, unha das súas solucións para o sistema de menores que teñen reventado é alimentar o racismo, paladas de comida ao monstro do racismo. Pero é que os galegos e as galegas non somos así. Non convenceron as excusas, señora conselleira. Mire, nós non somos así como o Partido Popular, nin aquí, nin en Madrid. E mire, vayan rezando, porque está moi extendida a idea do seu líder do Partido Popular de que vai diferenciar entre emigrantes bos e malos cun test de españolidade. Remate, por favor. Remato agora mesmo, señor presidente. Mire, vayan rezando para que non haxa test de boa conselleira, porque non sei como irá, e vayan rezando para que non haxa test de galeguidade no Padornelo, porque senón o seu líder, o señor Feixóo, vai non ter complicado para entrar. Gracias. A pregunta é, van escoitar a eses traballadores, sí ou non? Gracias. Hoxe pola mañá vi na SOA e creo que efectivamente está quedando soa, señora conselleira. Gracias. Resposta da conselleira de Política Social e Igualdade, doña Fabiola García Martínez. Moitas gracias, señor presidente, deputadas e deputados, moi bos días. Señora Fernández, a Xunta de Galicia sempre respeta e sempre respetará o dereito á manifestación e o dereito á folga. Pero mire, como non podería ser de outro xeito, amosa tamén sempre a súa total disposición a colaborar no diálogo social. Un diálogo social que pode e tamén que debe xogar un papel fundamental na consecución das melloras que busca todo este personal. Pero mire, con todo o que acabo de escoitar, con todo o que acaba de decir hoxe vostede, eu quero lembrarlle unha vez máis, señora diputada, que os convenios colectivos son un acordo entre patronal e sindicatos, non co Executivo autonómico como vostede di, señora Fernández. Mire, eu tamén lle lembro hoxe que o Estatuto dos Traballadores establece que a negociación colectiva se desenvolve entre os representantes do personal e dos empresarios. E, polo tanto, o Goberno galego non é que non queira, é que o Goberno galego nin pode nin debe inmiscuirse no posible diálogo entre ambas partes. Mire, o que si fará o Goberno galego é respetar sempre os acordos aos que cheguen os traballadores e as distintas empresas. E para calquera consulta técnica, os traballadores saben moi ben que teñen a súa disposición o Consello Galego de Relacións Laborais, que, como sabe, está escrito á Consellería de Emprego, Comercio e Emigración. Pero, ademais, a Xunta de Galicia vela en todo momento porque a atención de todas as persoas usuarias non se vexa nunca afectada pola folga, ao mesmo tempo que asegura o cumprimento dos servicios mínimos. Polo tanto, dentro das competencias do Goberno galego e pouco máis lle podo aclarar hoxe, señora diputada, en este sentido. Mire, se vostede me preguntase realmente polo Servicio de Protección de Menores, eu diríalle que é un dos máis integradores de Galicia, que lle ofrece unha atención personalizada, unha atención, unha acollida integral á infancia máis vulnerable da nosa comunidade. E por iso, nos orzamentos do ano 2026, reservamos 71,1 millóns de euros para
para reforzar sempre esta rede de coidados e esta rede de recursos. Se vostede, señora diputada, me preguntase hoxe pola gratuidade das escolas infantís, eu lle diría que é unha medida pioneira que puso en marcha Galicia, que están intentando copiar outras moitas comunidades autónomas a nivel nacional, é unha medida que nos permite ser líderes e acadar un 65% de escolarización en estos momentos. Unha medida, por certo, que aporta todo con fondos propios a Xunta de Galicia e todos os galegos investindo cada ano máis de 68 millóns de euros e o goberno que vostedes apoian do señor Pedro Sánchez 0 euros para a gratuidade de educación infantil. Mire, se vostede me preguntase hoxe pola atención ás persoas con discapacidade, eu lle diría que a Xunta de Galicia é unha prioridade sempre continuar atendendo a todas as persoas con discapacidade. Eso se demostra nos orzamentos, señora diputada. Uns orzamentos nos que medra un 8,6% a partida destinada ás persoas con discapacidade ata chegar aos 191 millóns de euros para seguir garantindo precisamente ese servicio que prestan as entidades sociais da nosa comunidade, pero tamén para continuar mellorando as condicións de todos os traballadores e para poder asumir, por suposto, o incremento dese novo convenio colectivo que, como vostede sabe, foi aprobado e publicado no mes de abril. E aínda que vostede non me pregunta, eu quero aproveitar hoxe para poñer en valor o imprescindible labor que realizan todos estes profesionais. Todos estes profesionais que traballan día a día nos ámbitos máis vulnerables da sociedade, todos estes profesionais que axudan a ofrecer a mellor calidade e a mellor garantía de uns servicios que son esenciais, sexan da titularidade que sexan, señora diputada, os centros nos que desenvolven o seu traballo diario. Pero mire, con todo, como vostede ben sabe, estes tres sectores contan con convenios colectivos estatais moi recentes. Convenios colectivos estatais moi recentes que foron aprobados e autorizados polo Ministerio de Traballo. Mire, eu vou a dar datas hoxe. O de Centros de Asistencia e Educación Infantil, asinado pola UGT, pola USO, por FESIE, e que foi publicado no Boletín Oficial do Estado en xuño deste ano. O Convenio de Reforma Juvenil e Protección de Menores, asinado por Comisiones Obreras e que terá vigencia a partir do 1 de xaneiro do ano 2026. O de Centros e Servicios de Atención á Discapacidade, asinado por Comisións Obreras e UGT, que entrou en vigor en abril deste ano. Mire, señora diputada, eu entendo que vostede non estará dicindo hoxe nesta Cámara que o Ministerio de Traballo está autorizando convenios ilegais, non? Ou que a ministra Yolanda Díaz fomenta a precariedade laboral, non? Non estará dicindo tampouco vostede que as outras centrais sindicais, que non son as do Bloque Nacionalista Galego, aproban convenios ilegais, non? Eu entendo que non é o que vostede está insinuando hoxe nesta Cámara, señora diputada. Mire, como lle decía, o que hai por parte da Xunta de Galicia é o máximo respeto a todas as reivindicacións laborais e salariais. Pero, con todo, unha vez máis, lamento que as protestas dun só sindicato se vexan opacadas por bandeiras independentistas e por consignas políticas permanentes. Mire, é público, é notorio que a CIGA e o Bloque Nacionalista Galego buscan sempre unha Galicia en permanente conflicto, seguindo ao pé da letra as indicacións que marcan os coronéis da UPG. Pero mire, non obstante, é unha mágoa que ata agora non os escoitei en ningún momento, nin ningunha rúa, nin ningún acto de Galicia protestar pola falta de financiamento por parte do Goberno Central para esa gratuidade nas escolas infantís, que é unha medida, como digo, que o Goberno aporta 0 euros. Tampouco protestan en ningún momento pola imposición da acollida sen ningún tipo de financiamento, de 317 menores estranxeiros non acompañados, 0 menores para Cataluña e para o País Vasco. Tampouco os escoitei nunca protestar polo incumprimento sistemático en Galicia coa financiación da dependencia, unha débeda que o Goberno Central se acumula en 2.900 millóns de euros para o ano 2026. Para todo eso non di nada o Bloque Nacionalista Galego, nin os sindicatos, nin a CIGA. Que curioso, señora Fernández, que curioso.
Mire, e volve vostede unha vez máis cos seus mantras das supostas privatizacións, unhas privatizacións que cando fai o Bloque Nacionalista Galego ou concellos nos que vostedes cogobernan ou apoian se converten basicamente sempre en externalizacións. Ou privatiza servicios a señora Goretti Samartín nas escolas infantís de Santiago de Compostela. Ou privatiza servicios ao Concello de Lugo, onde precisamente a Concellería de Educación aleva o Bloque Nacionalista Galego. Privatizan eles servicios ou privatiza servicios e residencias a Diputación de Lugo que vostedes apoio ou o seu alcalde de Mazaricos construindo unha nova privada. Eles non privatizan, señora Fernández. Mire, eu entendo, eu apoio a súa aparente defensa de todos estes sectores e dos seus traballadores. Pero mire, o que nunca entenderei e o que nunca compartirei con vostede é que vostedes non condenen o machismo do seu sindicato, o que non entendo é que todos vostedes calen e pasen por alto actitudes que rozan o acoso e a intimidación, e o que nunca entendo nin entenderei, en resumo, é que vostedes digan que vostedes defenden unha Galicia en base da confrontación, da agitación, dos berros e das pancartas. Ese nunca será a miña defensa de Galicia. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Ariana Fernández. Grazas, presidente. Evidentemente, ten que haber acordos entre patronal e sindicatos, e a patronal é importante neste momento porque vostede non ten prazas públicas de nada, responsabilidade da Xunta, dispoñibles. Entón, temos que tirar pola externalización, que vostede mesma nega. Pero ahora acúsanos a nós de externalizar. Pero vamos a ver, señora conselleira, como pretende vostede que un concello como Adozón xestione, que ten menos de 1000 habitantes, xestione unha residencia de maiores el mesmo? Se vostede non a dá xestionado, se vostede o que está facendo é escorrer o bulto para que o aguante en concellos pequenos, igual que o fai cas escolas infantís, e non as queren porque non as dan xestionado, porque son concellos. Pretende vostede que os concellos xestionen algo que non dá xestionado vostede mesma? Home, por favor. Logo, dicía vostede que o da gratuidade das escolas infantís. E ten que haber escolas infantís privadas que den o servizo porque non temos prazas públicas abondas. E logo outra cousa que me di vostede é que se vostede me preguntase, se vostede me preguntase polo que eu quero contestar, contestaba yo que me parecería. Pero estou preguntando polos problemas que teñen os traballadores e as traballadoras que van mañá a San Caetano. Eu non vou ir cunha pancarta nin cunha bandeira mañá a San Caetano. Van traballadores e traballadoras dos seus servizos, dos servizos que todos e todas financiamos. Mire, outro día na prensa saía unha declaración bastante, acertada, digamos. E dicía, falta alguén ao mando e aparecen alertas por todos os lados, falando da súa consellería. Iso dicíase por parte do Colexio Oficial de Traballo Social. Mire, o problema é que vostede non ten sitio nin para os maiores, nin para os bebés, nin para as persoas con discapacidade, nin para os nenos negros, nin para os nenos blancos, nin para ninguén. Vostede non ten sitio para ninguén que precise ser coidado. É a realidade. E senón, mañá saia á porta de San Caetano e escoito que lle queren dicir. É vostede a responsable absoluta, igual que o presidente da Xunta, de que este sistema leve en decadencia anos. Vostede é a responsable. As traballadoras das equipas técnicas do menor enviaron unha carta de 11 páxinas, 11, e dicían que non teñen recursos humanos, que non se lles recoñecen as categorías laborais acordes coas súas responsabilidades, que teñen as mesmas condicións fai 20 anos, que non teñen as súas funcións claramente asignadas. E isto influe nas familias dos nenos e nenas do sistema de protección. As medidas non se suspenden cando se debe porque non se dá feito seguimento. Os nenos non entran no sistema porque está colapsada a porta de entrada do sistema. Teñen unha carga mental insoportable. Iso dinllo na carta. Home, eu non sei, non as reciba se non quere, pero lea o que lle mandan, polo menos, para enterarse do que pasa. Porque a ver se aquí vou estar eu inventando todos estes problemas. Logo,
Presiónanas para que aporten datos para estadísticas que, por certo, logo despois deben guardar nun caixón porque non as fan públicas, e presiónanas ameazándoas con que se non os aportan, se non fan traballo administrativo, haberá nenos e nenas que queden sen recursos do sistema de protección. Pero a vostede iso parecelle normal, señora conselleira, porque iso é unha auténtica vergonza. Mire, os traballadores dos centros de protección de medidas terapéuticas e de medidas cautelares están regulados por un decreto de fai 20 anos. Vostede cree que hai dereito a que unha traballadora sexa despedida porque mentres estaba rolando un rapaz, un bebé de 10 meses, un neno dos outros 6 adolescentes que tiña que atender, un neno de 10 meses e outros 6 adolescentes, violou presuntamente a unha compañeira. Vostede cree que hai dereito de ter a unha traballadora así, señora conselleira? Non lle desexo a ninguén, tampouco a vostede, Como vai atender un traballador en horario de noite a 25 nenos e nenas nunha residencia? Como vai garantir unha atención adecuada a un educador a 8 nenos e nenas en horario de día? Non teñen praza, señora conselleira, porque non as crean. En 2009 había 61 centros residenciais. En 2022, que son os últimos datos que nos aportou vostede, había 62. Un máis. E agora, segundo a prensa, porque aquí é todo unha conxetura, temos 78. A ver se non nos pode pasar os datos oficiais. No 2009 había máis prazas residenciais que agora, máis familias de acollementos extenso que agora, máis familias de acollemento residencial que agora, quererme dicir vostede que non infradotou e infrafinanciou o sistema. A mí, mire, vostede pódeme falar do que queira, pero os traballadores de Monteledo e a Montefiz que mañá van estar na porta de San Caetano, dígalles a eses traballadores e a esas familias e a eses menores que denuncian situación de precariedade laboral, salarios conxelados, falla de educadores e instalacións suficientes, fálelle vostede de Pedro Sánchez, e fálelle de Cataluña, e fálelle da CIGA, e fálelle do que lle pareza. E vexa a ver que opinan eles. Non hai por onde collelo, señora conselleira. Non hai por onde collelo. Dixo o Foro Galego da Inmigración, o Colexio Oficial de Traballo Social, a Fiscalía, a Plataforma das Organizacións da Infancia, a Asociación Profesional de Pedagogos e Pedagogas, remato, señor presidente, dixo todo o mundo mañá, vaillo dicir tamén o colectivo que está atendendo a estes nenos, a estas nenas, ás persoas con discapacidade e ás escolas infantís. O problema non é que non llo digan, o problema é que vostede non nos quere escoitar. Digámosllelo nós, díganllelo os traballadores ou díganllelo os afectados. E iso non é unha actuación propia dunha conselleira. Grazas. Peche desta interpelación, conselleira de Política Social. Gracias, señor presidente. Señora Fernández, mire, eu teño o máximo respeto cara ás reivindicacións do personal, eu estou convencida prácticamente que vostede tamén, pero mire, o xeito de respetar todas estas reivindicacións é sempre actuando dentro da máxima responsabilidade, sempre dentro das nosas competencias e non extralimitarnos en estas competencias. Dentro, insisto unha vez máis, por si vostede non me entendeu, dentro dos límites que nos marcan as leis estatais e as leis autonómicas, e por eso estamos a traballar para mellorar a atención dos diferentes centros, sexan sempre da titularidade que sexan, señora diputada. Mire, nós somos plenamente conscientes, por suposto, da importancia que ten de prestar uns servicios de máxima calidade. Por suposto, iso pasa por coidar das condicións de traballo do persoal que atende a todos estes servicios. Así o entendemos no ámbito dos traballadores do sector público e así o entendemos tamén no ámbito dos servicios sociais públicos que son prestados por entidades sociais. Mire, señora diputada, ven vostede unha vez máis cos mantras da externalización. Eu me pregunto, dentro do listado que vostede ten das persoas que se van a manifestar mañán pacíficamente dentro nas inmediacións de San Caetano,
Van mañán a acudir a San Caetano traballadores e traballadoras das escolas infantís privadas de Santiago de Compostela, que a señora Goretti San Martín ten externalizadas? Van a acudir mañán traballadores das escolas infantís de xestión externa que ten o Concello de Lugo? Van mañán a acudir a San Caetano traballadores e traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar de Santiago, de Pontevedra ou de Carballo, onde goberna o Bloque Nacionalista Galego? Están externalizadas. Van a vir todas esas traballadoras mañán? Díganme vostede. Díganme vostedes. Mire, señora Fernández, o que está claro é que nós en ningún caso vamos a aceptar nunca leccións do Bloque Nacionalista Galego. E non imos aceptar nunca as leccións do Bloque Nacionalista Galego porque vos, polo que apostades, polo que apostan vostedes, é pola axitación permanente por la conflitividade laboral. Vostedes apostan e tentan adoutrinar nos centros educativos. Vostedes tentan sempre a radicalización total de toda a sociedade galega e dos que non condenan nunca, en ningún caso, nin o machismo do seu propio sindicato da CIGA. Mire, señora diputada, esta bancada e o goberno galego vai a estar sempre, sempre ao carón de toda a sociedade galega. Unha sociedade galega que, por certo, nunca se sente nin sentiu identificada cos seus mantras do Bloque Nacionalista Galego, non se sinte identificada con vostedes porque ando hai que votar sempre o sentan no mesmo lado, no lado donde van a estar moito tempo, que no lado da oposición. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Preguntas, hai unha pregunta ao Goberno que formula doña Raquel Arias do Grupo Parlamentario Popular. Sí, pero non me puso. Sí. Grazas, Pode formular a presidente. pregunta, sí. Grazas, presidente. Bo día, conselleira. No Partido Popular e no Goberno da Xunta de Galicia presumimos de cumprir a palabra dada. Por iso nos gusta facer balance para comprobar que o que prometemos se cumpre. E de iso vai esta pregunta. Hai escasamente un ano, vostede mesma e o presidente da Xunta anunciaban neste Parlamento a posta en marcha do Plan de Choque da Dependencia, co que pretendían diminuir o tempo e as listas da garda para obter a valoración da dependencia e da discapacidade. O plan establece, entre outras cousas, a creación de vías preferentes para maiores de 80 anos enfermos da ELA, a redución do papelame pasando a un só documento cando hai pouco había que presentar 12. É algo que poderíamos decir que é a pedra angular deste plan de choque, que é a homologación automática da dependencia e a discapacidade. Un plan que entrou en vigor este pasado 1 de xaneiro e que xa podemos afirmar que está cumprindo a súa función. Somos a comunidade de todo España que máis diminuiu o tempo da garda para as valoracións. En os 10 primeiros meses do ano, máis de 70.000 galegos obtiveron xa a súa valoración de dependencia e de discapacidade, a pesar de que o Goberno do Estado nos sigue debendo preto de 3.000 millóns de euros para que cumpramos a Lei de Dependencia. E cando o plan de choque está funcionando, está xa asentado, segundo recoñecen os propios datos do Ministerio, entón, neste momento, o Goberno de Sánchez recurre ao Constitucional a parte deste decreto referida á valoración simultánea da dependencia e a discapacidade, xerando un perxuízo enorme a máis de 1.000 galegas e galegos con discapacidade cada mes. Demostrando unha vez máis Sánchez, primeiro, que ten cero empatía coas máis vulnerables e, en segundo lugar,
un ataque a calquera avance para Galicia. Pero é que, ademais, conselleira, o máis insólito é que o mesmo que nos recurren a nós é o que les inclúen na súa lei de dependencia. Eso sí, unha copia cutre, porque en Galicia a homologación da discapacidade para os grados 3 pode chegar ata o 100%, mentres que en España non supera o 65%. Conselleira, son miles os dependentes preocupados por este novo ataque ao Goberno de Galicia. O propio Goberno galego amosou dende o primeiro día a sorpresa e indignación por este recurso de inconstitucionalidade. Un problema que preocupa tamén a este grupo parlamentario, polo que, conselleira, hoxe lle pedimos que nos facilite máis información de como afectará este recurso ás persoas que teñen solicitada a valoración da dependencia. Nada máis e moito. Resposta da conselleira de Política Social, doña Fabiola García Martínez. Gracias, presidente, deputadas e deputados, señor Arias. Mire, o recurso do Goberno do señor Pedro Sánchez supón unha nova traba, máis á atención da dependencia en Galicia. Un novo obstáculo que pon en risco os dereitos de máis de 10.300 persoas dependentes ao que se lle leva reconocido durante todos estes meses de maneira automática a súa valoración da discapacidade. Polo tanto, este é un intento máis de paralizar o que é un dos puntos clave do noso plan de choque, o noso plan de agilización, de simplificación, que tan bons resultados nos está a dar. Mire, señores diputados, eu non entendo unha vez máis por que o Goberno central trata de fear unha medida que el mesmo vende copiar a nivel estatal nesa modificación da lei de dependencia, unha medida que copia con menor intensidade, como vostede ben decía, señora diputada. Miren, diputados e deputadas, este recurso por parte do Goberno de España de ir adiante vai a provocar paralizacións e vai a provocar retrasos na percepción de todas as axudas para as persoas dependentes da nosa comunidade. Miren, é unha traba máis, pero ademais unha traba que se une á débeda xa acumulada desa lei de dependencia que acumula no ano 2026 os 2.900 millóns de euros por parte do Goberno central. Miren, o que ten que facer o Goberno central do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego é pagar o que lle corresponde a Galicia e a todos os galegos en materia de atención á dependencia. Ese é o que ten que facer o Goberno de España, pagar. Pagarlle a Galicia ao mesmo, exactamente o mesmo que lle paga a comunidades como pode ser o País Vasco, e non crear en España en ningún caso dependentes de primeira, que son os vascos, e dependentes de segunda, que son os galegos. Exiximos o financiamento do 50% da lei de dependencia para todas as comunidades autónomas e exiximos a devolución deses 2.900 millóns de euros que non debe nestes momentos o executivo do señor Pedro Sánchez. Mire, señora Arias, eu coido que está moi claro. Estamos ante un recurso de carácter partidista e ante un recurso de carácter político. Un recurso que se interpón que solamente ten un único obxectivo: atrasar a aplicación de todas as medidas que está poñendo en marcha a Xunta de Galicia, que son, e que demostramos que son, moi beneficiosas para Galicia e para todos os dependentes galegos, e así continuar xerando paralizacións e malestar nas persoas que tanto necesitan estes servicios, como son as persoas maiores e as persoas con discapacidade. Máis nada e moitas gracias. Muchas gracias. Réplica, señora Arias. Gracias, presidenta. Efectivamente, conselleira, non é unha maldición divina que cada vez que a Xunta exerce o seu autogoberno en beneficio dos galegos se atope con trabas por parte do Goberno central. Non é unha maldición divina, é a venganza de Sánchez, incapaz de asumir que cada vez que hai eleccións en Galicia gana o Partido Popular. E se gana o Partido Popular é porque escoitamos os galegos e porque traballamos para intentar mellorar a súa calidade de vida.
E por iso, a Xunta puxo en marcha o Plan de Choque da Dependencia que en só 10 meses xa beneficiou a máis de 70.000 galegos. E como era bon para Galicia, o Goberno central recorreu ante o Constitucional. O mesmo Goberno que recorre á posibilidade de que os galegos poidan ter os beneficios medioambientais e económicos da repotenciación eólica, que agora tamén copia. O mesmo Goberno que mantén a AP9 como a autovía máis cara, a autopista máis cara de toda España, que recorreu a lei do litoral que si lle otorgou ao País Vasco o mesmo co 50% da lei de dependencia, mentras aquí non chegamos ao 35%, ou mesmo a lei de sanidade con os artigos que si validou para as Baleares. Todos estes agravios a Galicia, conselleira, son co aplauso dos socialistas galegos e, como non, do Bloque Nacionalista Galego, un bloque absolutamente desnortado e radicalizado, independista e agora tamén machista, como vostede mesma pode comprobar cada día, que dice non, alto e claro, a todo o que poda beneficiar a Galicia e os galegos. Un BNG ao que non lle importa que o Goberno nos deba preto de 3.000 euros para a dependencia e que tampouco lle importa nada que o Goberno do Estado non teña orzamentos, pero que seguro votará en contra dos orzamentos da Xunta, donde 3 de cada 4 euros son para políticas sociais. Uns orzamentos, conselleira, que por moitas trabas que nos poña Sánchez e os socialistas e os nacionalistas galegos permitirán mellorar a vida dos dependentes galegos. Nada máis e moitas gracias. Réplica do Goberno, señora conselleira. Gracias, presidenta. Señora Arias, mire, mentres o Goberno central segue atacando cada día a Galicia con recursos, con débedas acumuladas que non deixan de medrar e de tentar paralizar o que se fai hasta aquí, mire, señores deputados, Galicia sigue avanzando. Galicia sigue avanzando e para iso, no novo orzamento do ano 2026, que é o máis alto da historia de Galicia para políticas sociais, facemos unha especial aposta pola atención á dependencia. Por iso, no ano 2026, contaremos con un investimento de máis de 844 millóns de euros para atención á dependencia, para atención a persoas maiores, persoas con discapacidade e continuar mellorando todos os servicios de carácter sociosanitario da nosa comunidade. Mire, vamos a aumentar en máis de 94 millóns de euros os fondos destinados ás axudas persoas dependentes para seguir incrementando tamén progresivamente o número de persoas dependentes atendidas e para poder superar por primeira vez a barreira dos 100.000 dependentes atendidos diariamente na nosa comunidade. Polo tanto, un investimento que nos permitirá, se nos deixan, continuar co noso plan de choque, co que xa acadamos nestos momentos un 98,8% de taxa de atención, é dicir, un 98,8% de persoas atendidas cada día, máis de 80.000 persoas dependentes que reciben cada día os seus servicios e as súas prestacións, mellorar un 10% nos tempos de tramitación, como é o que levamos facendo durante todos estes meses, máis de 63.400 expedientes novos resoltos de dependencia e discapacidade e, en definitiva, continuar ofrecéndolle ás persoas maiores unha atención máis eficaz, pero, sobre todo, máis rápida. Miren, señores diputados, en definitiva, vamos a seguir traballando cada día, sen descanso, por atender cada vez a máis persoas dependentes, por ofrecerlle máis servicios e máis prestacións e tratando, como sempre facemos, de superar todos eses obstáculos, todas esas pedras que nos pon o Goberno de España e o señor Pedro Sánchez cada día no noso camiño, pero sempre loitando polos dereitos das persoas maiores. Máis nada e moitas gracias. Moi ben, antes de dar paso á seguinte pregunta, permitídeme que dé a benvida e que saúde a quen nos escoita dende a tribuna, a presidenta do Colexio de Enfermería de Lugo, profesores da Escola de Enfermería, tamén a concelleira de Educación do Concello de Lugo. Benvidos ao Parlamento. Se me esquezo de algún, pois dadevos todos por saludado, especialmente a todos os que se vos achegades dende Lugo. Damos
Paso á seguinte pregunta de dona Monserrat Valcarce Armesto e dous deputados máis do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a postura do Goberno galego en relación coa autonomía da Escola Universitaria de Enfermería de Lugo respecto á Universidade de Santiago de Compostela. Para formular a pregunta ten a palabra a señora Valcarce. Grazas, presidenta. Señor conselleiro de Educación, a Escola Universitaria de Enfermería de Lugo leva máis de 5 décadas formando profesionais cualificados para o sistema público galego. Consolidouse como referente sanitario e académico no territorio, con reputación, demanda e recoñecemento indiscutible. Hoxe, ese legado corre risco de desaparición. A integración proposta pola Xunta e a USC convertiría a escola nunha sección subordinada á Facultade Compostelá. Isto non é un cambio académico, é unha merma de capacidades para Lugo, perda de autonomía organizativa, perda de xestión, perda de peso institucional. Déixeme aclarar un punto importante. A escola está adscrita ao Sergas. O seu paso á Consellería de Educación é correcto e lóxico. As escolas de enfermería corresponden ao ámbito educativo, non ao sanitario. Isto é reorganización coherente. O que non é correcto, e aquí está o núcleo da cuestión, é que a escola pase a ser sección subordinada á Facultade de Santiago. Aquí prodúcese o salto injustificado. Os colexios sanitarios, o profesorado, a Academia Galega de Enfermería e a Administración local e provincial son unánimes nesta demanda. A escola debe manter estrutura independente e adaptada á realidade sanitaria provincial. A demanda de alumnado supera a oferta de prazas. Os estudantes non buscan a escola selecciona aos estudantes. O sector sanitario demanda as nosas egresadas incluso antes de finalizar os estudos. Isto non é especulación, isto é viabilidade probada na realidade. O profesorado está extraordinariamente cualificado, máis do 58% con doutoramento, experiencia docente e traxectoria investigadora. Non estamos ante un centro débil, senón ante un claustro capaz non só de manter a escola, senón de xustificar a súa evolución cara á facultade propia. Outras universidades españolas manteñen centros duplicados e na propia USC así sucede, por exemplo, pois con ADE. Non hai impedimento legal, hai falta de vontade política. A conversión en sección suporía perda de autonomía de xestión, diminución do recoñecemento institucional, menor adaptación á realidade sanitaria provincial, risco para a calidade da docencia. Pregúntolle, que compromiso concreto adquire o Goberno para garantir que Lugo manteña a súa escola como centro autónomo, adscrito á USC, pero en condicións de igualdade? Está disposto a exixir que se evite a subordinación de Santiago, ese avance cara á facultade propia? Moitas gracias. Como saben, o tempo das preguntas é limitado. Ten un segundo turno agora. Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez. Bueno, pois moi bons días, gracias, presidente. En primeiro lugar, quero agradecer a flexibilidade para o cambio de hora, precisamente. Ao rematar esta pregunta, iremos poñer a primeira pedra da Facultade de Farmacia, aquí no campus de Santiago. E tamén, xarísimo, farmacia. E tamén darlle a benvida ás persoas que nos acompañan. A verdade é que dá a sensación de que aquí estamos ante unha especie de preocupación sobre unha competición a ver quen di máis cuestións sobre a facultade ou sobre a escola, do que é a Escola de Enfermería de Lugo. Ben o BNG, ben o BROC, que sempre están plantexando unha serie de iniciativas. E escoitando a vostede, señoría, dá a sensación de que vostede non foi vicerrectora deste campus e que vostede, porque acaba de facer unha enmienda á totalidade prácticamente do seu traballo, do seu equipo rectoral, porque vostede
nega de que todo o proceso que se dará en algún momento, se ten que darse, pois está asinado, pedido, solicitado pola Universidade da que vostede foi vicerrectora non fai demasiado tempo. E vostede é coñecedora dos informes da ACSUC, entendo que sí. Se non é coñecedora sería para estar tremendamente preocupado. En todo caso, creo que nadie discute, en ningún caso se discute a reputación, o recoñecemento, pero creo que vostede dá un salto máis. Fala dunha especie de subordinación, como se digamos a fórmula administrativa, que se plantexa en ese convenio asinado polas 3 universidades despois de falar que as escolas adscritas e que as 2 consellerías, Educación e Sanidade, supose a morte, prácticamente, a morte educativa pois dun centro que, xa digo, ninguén discute a súa reputación, ni nadie quita o seu recoñecemento. E vostede dixo aquí moi ben, o Campus de Lugo necesita apoio. Creo que nadie pode discutir o apoio que dende a Xunta de Galicia se lle dou ao Campus de Lugo, e vostede o coñece perfectamente, Campus Terra. Apoio da Xunta 100%. É unha iniciativa da Xunta. Ou a novas titulacións que se impulsaron fai moito tempo, tamén con certas voces en contra. Titulacións como bioquímica, titulacións como robótica, que tamén eran, digamos, axenas á vida e non se querían, en algúns casos, e por algunhas persoas no campus de Lugo, e que foron precisamente as que posibilitaron cambiar a tendencia de matrícula, verdad? Verdad que sí? Como que haya todo en matrícula do Xubeu. E vostede aquí dixo, estamos ante unha escola do Sergas que ten un carácter práctico, onde hai moitos profesionales, bons profesionales que fan a súa función, e obviamente todo isto se soporta, insisto, nun protocolo onde é a propia USC, igual que as outras universidades de Galicia, que impactan facer unha integración, que é un cambio administrativo, fundamentalmente, e eu direi no segundo turno, para garantizar a viabilidade da titulación. E lle direi despois por qué, porque neste momento non teño tempo. Moitas gracias. Réplica, señora Valcárcel. Grazas, presidente. Señor conselleiro, en primeiro lugar saludo a representación da Escola Universitaria de Enfermería de Lugo. A vosa presenza aquí dá voz ao futuro da escola e ao dereito de Lugo a ter centros propios. O paso da escola á Consellería de Educación, repito, é correcto. As escolas de enfermería son educación superior, non centros sanitarios. Isto é evidente e lóxico. O que non é correcto que Lugo sexa subordinada á Facultade de Santiago. A escola de Lugo ten demanda superior á oferta. O profesorado está moi cualificado, repito, máis do 58% ten doutoramento, co cual o informe da Xuga foi moi positivo. O sector sanitario demanda as nosas egresadas. Hai consenso profesional, claustro, administración local e provincial. Cal é entón o impedimento real? Non é académico, non é de viabilidade, é político. Invoca autonomía universitaria, pero iso non é un cheque en branco para eliminar estruturas propias de Lugo, non é autonomía académica, é centralización burocrática. E aquí a Xunta ten responsabilidade sobre a estrutura do ensino superior e a equidade territorial. Non pode mirar cara a outro lado dicindo que a USC decide. Pido algo claro, que a Escola de Lugo sea adscrita a USC en condicións de igualdade, como centro propio, con xestión e identidades propias, sen subordinación a Santiago, que poida evolucionar cara á facultade propia. E sorprende que, mentres Lugo é freada, estes días anúnciase na Coruña a apertura dun novo grao privado en enfermería da Universidade Intercontinental de la empresa, EHM Hospitales, con respaldo institucional. Privatízase a oferta na Coruña mentras se barre a pública en Lugo. Ten isto algo que ver coa negativa a recoñecer os dereitos de Lugo? Exixímosles un compromiso claro coa Escola de Lugo. Centro autónomo, adscripción igualitaria, ningunha subordinación. Gracias.
Peche da pregunta, conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Señora deputada, pregúntelle á súa universidade, que é a miña, porque asinou eso. Porque o fai. Porque pensa vostede que a Universidade de Santiago lle quere mal a Lugo. Vostede foi vicerrectora desa universidade. E vostede cree, hasta fai moi pouco tempo, que a Universidade de Santiago lle quere mal a Lugo. Por que firmou eso? Non se lle ocorre preguntar. E vostede foi vicerrectora e fala da autonomía universitaria. A autonomía universitaria é decidir dentro do seu ámbito as titulacións que quere dar e como se organiza. E parece ser que a vostede lle parece normal pois que un concello ou unha diputación lle diga á universidade o que ten que facer. Lle parece normal e o acepta. Dentro dunhos anos, cando vostede volva á universidade, se dá conta do seu erro, igual que cando volva eu. Non? E despois hai outra cuestión, a súa dobre moral. É dunha dobre moral que lle saca toda a credibilidade. E lle vou dicir por qué. Porque o proceso de enfermería é exactamente igual ao que se está dando ca antigua escola de redaccións laborais que fixo exactamente o mismo que a escola de enfermería. É dicir, pasar a integrarse na facultade, nunha facultade única con dúas sedes. Pero aí vostedes, señores do Bloque, señores do PSOE, non dixeron nada. Verdad que non? Dobre moral moi característica. E lle dei unha cousa. Por que se fixo? Obviamente vostede non lle vai preguntar á universidade, pero vostede debería coñecer os informes da ACSUC. Os citou. E vostede sabe que hai uns porcentaxes de profesorado doctor a tempo completo que hai que cumprir, verdad? E hai que cumpridos. Entonces non sei por que a Universidade de Santiago quere firmar ese protocolo para lograr a integración, para ter o porcentaxe de profesores doctores necesarios para cumprir os parámetros de verificación. Non o sei. Será porque lle quere a Universidade de Santiago, lle quere mal a Lugo e a quere fastidiar, como vostede di, ou a quere ter subordinada, como vostede di. E despois hai outra cousa que creo que aquí si están moi en fora de xogo. Moi en fora de xogo. Mire vostede. Si esta escola, calquera escola escrita, corre un risco de futuro é a causa ou por culpa do Partido Socialista de España. E en certa parte, por a súa parte, tamén que o acaban de apoiar. Mire, hai unha normativa moi recente que modifica un Real Decreto, o 640/2021, por certo, se aprobou por a porta de atrás. Non se falou con ninguén que di que no prazo de 5 anos as escolas escritas teñen que ter un 50% de profesores doctores a tempo completo. A tempo completo. A tempo completo. O Partido Socialista, por a porta de atrás, aprobou unha norma que sí amenaza claramente, non a esta escola, a todas as escolas escritas. E como non se faga algo, dentro de 5 anos, os seus amigos e socios do Partido Socialista de Lugo, que tanto defenden a universidade, que tanto defenden a escola de enfermería, a ver que di. En todo caso, fade vostede que a USC... Gracias. Interpelación de doña Silvia Longueira do Grupo Parlamentario Socialista sobre a postura do Goberno galego ante a defensa da cooficialidade da lingua galega no Parlamento Europeo. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Longueira. Gracias, presidente. Bo día a Escola de Enfermería, bo día a toda a Universidade Lucense que está hoxe aquí e tamén creo que están por aquí os compañeiros do portavoz do PSOE no Concello de Frades, así que tamén vai un saludo para eles. Bo día, conselleiro, gracias por achegarse hoxe aquí. Hoxe nos toca falar de lingua nesta interpelación de lingua galega, porque foi aproximadamente o 19 de setembro, facía 2 anos que o noso voceiro José Ramón Gómez Besteiro defendía no Congreso dos Diputados a cooficialidade da lingua galega nesa Cámara. Afortunadamente aprobada, xunto coas outras linguas cooficiais do Estado, co catalán e co euskera, afortunadamente aprobada, aínda que malia a pena cos votos en contra do Partido Popular. Sempre dixemos que eso sería unha magnífica ocasión para ir xuntos da man, porque eu creo que, ademais vostede, que ven
de ser un galego falante de habitude, saberá que, bueno, non hai nada que una máis a unha terra que a lingua que fala, e foi realmente unha pena que nese momento non poderamos estar xuntos nesa batalla ou nesa ganancia, nesa vitoria. Pero temos outras, temos Europa. De feito, aquí arrincamos no seu día unha proposición non de lei, e aproveito para agradecerlle tamén o traballo do diputado Ferro, que foi quen levou adiante e quen nos apoiou nesa proposición non de lei, de facer que o galego fora tamén lengua cooficial en Europa. En eso estamos. Básicamente, bueno, que ademais viremos a este hemiciclo que ás veces que faga falla pedir que vayamos todos xuntos e que consigamos que en Europa o galego seña finalmente lingua cooficial. Básicamente porque a lingua non é un problema, é unha solución, non é unha pérdida, é unha ganancia, non é exotismo, é cotidianidade, non é un efeméride, evidentemente, non é unha pancarta, é unha sociedade, non é un gasto, que é unha ganancia, e sobre todo é unha identidade que faise necesaria e que néganse vostedes a facela efectiva. E esta tarefa que temos de chegar a Europa e facer que seña lingua cooficial, bueno, pois vai nos acompañar toda esta legislatura ata que consigamos que así seña, porque é verdad que aquí conseguimos esta proposta, que fora da man de todos os que estamos aquí, pero é verdad que despois isto pareceu unha patada para diante, que é o que se suele chamar nesa clasificación política de, bueno, aí vamos, douche unha patada para diante e a ver que pasa. Pero que o traballo hai que continuar facendo, en Bruselas, e todos sabemos que no Parlamento Europeo isto hai que traballalo, e hai que traballalo cas forzas conservadoras, que evidentemente foron as que a última vez, entre elas o Partido Popular, non fixeron caso da nosa proposta en Galicia. Entón, eu creo que isto é o que se chama moitas veces unha falacia circular, que, poñéndonos finos, unha cousa que en latín se chama petitio principi, é dicir, non podemos avanzar porque a situación non mellora e a situación non mellora porque non podemos avanzar. Entón, estamos sempre nese bucle de non seguir cara adiante porque non podemos seguir, e non podemos seguir porque non vamos cara adiante. Entón, eu creo que sería magnífico que esa falacia circular, o que tamén se dá en chamar o paradoxo da desculpa, a lóxica do pretexto, a autoxustificación do fracaso, o círculo vicioso da impotencia política, toda esta serie de figuras e de retóricas que sabemos que existen no manexo do discurso político, afastémolo e teñamos unha postura clara. E vou a ser meridianamente clara neste senso. É verdad, e é unha magnífica ocasión, é verdad que o galego vai da man do euskera e do catalán neste momento, porque, como xa se dixo aquí, hai uns pactos de Estado que cumplir. É verdad. E iso que é bon ou malo? Iso é bon. É como se alguén me di, non vamos a facer autopista que nos leve a, pois non sei, que nos leve a Portugal, porque o pediron os de Portugal. Non, o pediron os de Portugal, van poñer cartos os de Portugal, bueno, tiremos para lá que temos que facer autopista. Entón, estamos sempre nesa disyuntiva de decir, como esta idea ou esta reivindicación xusta, necesaria e ademais a caída, pedírona unhos socios de goberno que non son os do PP, ou que temos que demonizar as peticións dos socios do goberno que acompañan o Partido Socialista, pois vamos a decidir que isto non vai cara adiante. E eu creo que é un tremendo error, porque basicamente o progreso, os avances da sociedade, e isto non é o caso, pero hai un caso máis extremo, os avances das sociedades fixéronse sempre saltando as normas, indo máis alá do que estaba dentro da norma. E se non fora así, non estaríamos hoxe aquí. Entón, claro, seguir poñendo esa excusa de que son os socios de goberno cos que queremos derrocar o goberno de Sánchez porque non convén que o goberno seña en España con estos socios e fan esa petición, hombre, pois esta petición mala non é, dano non nos fai, todo o contrario.
Entón, eu pido xa que vamos a botarnos de fora de todos estes recovecos que ten a política para xustificar ou para decir non o fago porque isto non me convén. Ben, vamos a botarnos de fora. Nós dicimos, efectivamente, hai unhos socios de goberno que piden que fagamos que o galego seña a lengua cooficial xunto con outras linguas da nación. Estupendo. A mí me parece unha reivindicación que está dentro do natural e do posible. Eu non creo que señamos menos que o maltés ou menos que o gaélico. Non creo que o señamos. Somos, ademais, non só unha cultura pola nosa propia lingua, senón pola nosa propia historia. E porque, ademais, tivemos o noso mandato único e tuvemos a nosa terra única e tuvemos ese poder que nos deu que hoxe señamos unha nación. Entón, claro, só nos falta que se nos recoñeza fora, só nos falta, entre outras cousas, que teñamos esa vixencia máis alá do territorio nacional. E hai outra cousa. Eu creo que con todo o que se montou neste país, detrás dunha pancarta no ano 2009, e todo o que se derrubou creando un problema cando era unha solución, entendo que externalizalo, facer política exterior, facelo internacional. Bueno, a vostedes dalles unha palanca, a vostedes danlle unha porta de saída nese mare magnum nos que nós participamos, evidentemente, porque xa o dixen máis dunha vez, creemos nas institucións e creemos que hai que arranxalas desde dentro. Nese mare magnum que son as diferentes comisións que están agora tratando de arranxar ese camiño que o galego desvirtuou nun momento determinado. Pois isto é unha oportunidade de ouro. Entonces, voltamos a insistir, sobre todo porque depende de vostedes, xa non depende tanto de nós. Nós aquí arrancamos con esta proposición, acadamos ese consenso levouse ao Congreso dos Diputados, pero despois hai que traballalo en Europa. Entonces, nos preguntamos con esta interpelación cales van a ser os pasos que a partir de agora vamos a dar, porque aquí estivemos todos de acordo nese momento. E eu creo que é unha boísima noticia, non só para esta Cámara, que moi poucas veces ten esos acordos, sino para todos aqueles que están aí fora esperando unha resolución dun conflito que nunca debeu de existir. Entón, volto a repetir, cales van a ser os pasos? Que lles fai falta a vostedes que fagamos nós? Tanto aquí como donde gobernamos. Porque en Europa non nos chegan os votos. A vostedes si, a nós non. Nós temos ali o noso diputado que pode traballar para que iso seña efectivo, pero vostedes saben moi ben como eu que en Europa os votos traballas en diferentes comisións, falando con quen haxa que falar, convencendo, dando argumentos, e nós estamos dispostos a todo o que vostedes planifiquen, porque vostedes gobernan aquí, a todo o que vostedes planifiquen, nos ser a axuda ou a ponte que vai a facelo efectivo. Insisto, é unha oportunidade. Ven da man de outros, sí. É que problema é ese? Cal é o problema que iso seña un requisito dun pacto de goberno? Iso é unha fortaleza, iso non é unha debilidade. Así que eu lle pediría que isto xa sei que é unha cuestión complexa. Claro, o PP ten as súas guerras e ten as súas diferentes actitudes nos territorios. Eu xa sei, xa sabemos todos aquí como vai isto, non nos vamos a facer trampas ao solitario. E despois hai outra cousa, hai un mantra do que costa o idioma. Este goberno gasta máis de 20 millóns de euros en publicidade e propaganda. Non vou a ser eu quen diga que isto está ben empregado ou non. Cada un sabe como goberna, evidentemente vostedes siguen gobernando, así que debe de facer efecto ese tipo de cuestións. Pero é a mitade do que costa o galego como lingua en Europa, e non vai a ser a Xunta quen o pague. Entón, si facemos a comparativa do que costa a publicidade e a propaganda deste goberno co que costa facer todo un sistema de lingua galega no Parlamento Europeo, eu creo que estamos falando de cifras que non teñen unha comparativa. Entonces, volto a repetirlle, díganos, por favor, cales van a ser os pasos. Teño vostede por seguro que isto é unha cuestión que para o noso portavoz é esencial e para o Partido Socialista en Galicia é esencial, que apoiamos que iso seña ademais unha das negociacións, unha reivindicación no Goberno de España, e que hai que facer da necesidade virtud.
porque senón nin se avanza nin se progresa. E eu creo que o ben das persoas e a grandeza dunha sociedade está precisamente neso, en saber cando hai unha oportunidade para avanzar e para progresar. Moitas gracias. Gracias. Resposta do Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, don José López Campos. Moitísimas gracias, señor presidente. Moi bo día, señorías. Bo día, señora Longueira. Bo día tamén a todos os convidados que nos acompañan hoxe. Bueno, como ben sabe vostede, eu o primeiro que quero agradecerlle é, como sempre, o seu ton, as súas propostas en positivo e a súa actitude, porque é certo que teño que decir que dende o primeiro momento que este goberno puxo en marcha este novo escenario necesario, eu creo que é máis necesario que nunca, preciso da actualización da folla de ruta, do documento máis importante que pode ter o noso idioma en Galicia, que é ese Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. É certo que sempre atopamos esa mantendida, sempre atopamos esa comprensión, ese entendimento co Partido Socialista. Sinceramente creo que posiblemente os votantes ou as persoas que están fora deste Parlamento e que teñen unha tendencia a poder votar a un Partido Popular ou un PSDG ou un PPDG teñen bastantes coincidencias no ámbito da lingua, nas necesidades, nos retos que ten o futuro da lingua. O mellor non así, o mellor as consignas de outras formacións políticas que forman parte deste Parlamento e que, desgraciadamente ou tristemente, nin siquiera quixeron recoller ese guante ou esa mantendida con total sinceridade que facíamos para comezar ese novo escenario. Eu teño que dicirlle que creo que o galego ten retos de futuro, o temos debatido aquí, o temos falado. É certo que estamos nun novo escenario, nun escenario no que as linguas en xeral, en todo o planeta, e as linguas cooficiais están atravesando por retos trascendentes, importantes. E aí temos que adoptar novas medidas, actualizar as nosas ferramentas, traballar en positivo e buscar puntos de acordo. Eu creo que aquí non me cabe ninguna dúbida que o temos. Eu, sinceramente, non quero en ningún caso, faltaría máis, entrar en ninguna cuestión, nin cuestionar en absoluto a estrategia política nin interferir na estrategia política de ninguna formación, pero eu sinceramente teño a sensación de que esta interpelación non ven a buscar resolver esos problemas reais do galego, non aporta absolutamente nada o debate que temos, entre outras cousas, porque esta Cámara, precisamente esta Cámara, o Parlamento Galego, creo recordar, non sei se me equivoco, que debateu hasta en 7 ocasións esta cuestión, que a última delas conseguimos un acordo unánime de todas as formacións políticas que forman parte desta Cámara, en onde hai, eu creo que un compromiso claro e contundente. O Parlamento Galego manifestou, e o Goberno galego tamén o manifestou así, e eu insisto, por se o mellor hai algún tipo de dúbidas, que apoiamos de forma decidida a reivindicación, a demanda de que o galego sexa a lingua cooficial na Unión Europea. Non hai ninguna dúbida, eu creo que non existe debate. A única explicación que pode haber aquí, pois o mellor é buscar unha cortina de fume para tratar de esconder outras cuestións de maior trascendencia, ou que queremos introducir algún elemento de distorsión neste proceso de diálogo no que estamos eu creo que traballando dunha forma adecuada. Por eso, sinceramente, non entendo moi ben que pode levarnos a este debate, a esta interpelación. Non sei que podemos sacar en positivo. Quere que vostede saber a posición do Goberno galego. O Goberno galego está, por suposto, a favor, como así o acreditou este Parlamento, da implantación do galego en Europa, pero temos certas dúbidas. En primeiro lugar, non ten nada de malo que veña de unha imposición dun acordo de goberno, un acordo de goberno que, insisto, foi feito contra a natura, foi feito un acordo para intentar que o partido máis votado, por primeira vez na historia da democracia, non gobernase o país. Este é un tema que non é menor. Vostedes intentaron chegar a acordos, algúns deles coñecidos, outros non tan coñecidos, con
todas as forzas do arco parlamentario máis alá do Partido Popular para intentar formar un goberno que, como se pode ver, lle costa moito manter as súas costuras. Estamos vendo, falaba vostede dos seus socios de goberno, que impoñían os seus socios de goberno, os que xa non son socios de goberno seus. Saben que acaban de, fai uns días, romper ese acordo porque entenden que non se fían da palabra do presidente. E isto non é unha cuestión de posicionamento, como decía vostede, de posicionamento político. Non é unha cuestión do Partido Popular Europeo nas instancias no seo da Unión Europea. Non é un problema político, é un problema, como ben sabe vostede, e eu creo que aquí non hai ningún tipo de discusión, que para que poida chegar a este acordo ten que haber un acordo unánime dos 27 países que forman parte da Unión Europea. Este é unha cuestión tan fácil e tan sinxela de entender como isto. Ao final, isto non é unha cuestión de que podamos apoiar ou deixar de apoiar ou que políticamente poida interesar unha cousa ou outra, é que hai determinados países que manifestaron, países, non formación política, senón países que manifestaron de forma clara e contundente que non se daban as condicións para poder abrir a cooficialidade a todas as linguas que teñen esa característica en Europa. E, ademais, que se iba a supoñer unha modificación importante, sustancial, nos acordos europeos, é que, e isto non o decimos nós, señora diputada, porque é certo que isto ten un custo e é evidente, inevitable, innegociable, que ese custo hai que falar del, e eu lle vou dar un dato que creo que non é menor. Falaba vostede dos gastos en publicidade ou propaganda do goberno galego. Bueno, non nos vamos a comparar aquí cal pode ser o importe dos gastos en publicidade ou asesores que ten o goberno central. A mellor podíamos tamén sacar moitos dos recursos, deste tipo de recursos, para poder fomentar o uso das linguas. O que si lle vou a decir son tres cuestións importantes. O primeiro, o custe nun mandato da Unión Europea, que, como ben sabe vostede, son 5 anos, o custe de implantación das 3 linguas cooficiais de España na Unión Europea supoñería un gasto para o país de 660 millóns de euros. 660 millóns de euros sería o custo en 5 anos da implantación da oficialización das 3 linguas cooficiais españolas. Me parece que é unha cifra suficientemente importante e que nos debería facer reflexionar, porque que non faríamos, que non poderíamos facer en Galicia, imagínese vostede, con unha cantidade moi inferior. Hoxe, en día o apoio do Goberno Central ao galego, en este caso galego, xa non digo que sea ínfimo, e que, ademais, está xerando unha situación de desigualdade absoluta con respecto ao apoio do Goberno en outras linguas cooficiais. Di vostede, que ten de malo? Por que Galicia non se pode sumar a este acordo? Porque, se vemos o trato que fai o Goberno Central, por exemplo, no reparto dos fondos europeos para as linguas cooficiais, vemos o desequilibrio absoluto que ten Galicia con respecto a Cataluña. Non creo que vostede poida defender, por exemplo, que nun proxecto tan importante como é o proxecto NOS, que son, falando de 660 millóns de euros que o custa a implantación das linguas, un proxecto de 15 millóns de euros que nos serviría para que o galego este presente en todos os ámbitos digitais e tecnolóxicos, o gran reto de futuro, o que din todas as comisións, que cara onde temos que ir non se quixamos nin de ter financiado nin sequera o 25% dese importante proxecto. Esta é a realidade que pasa co Goberno Central. Estamos falando de 660 millóns contra 15 millóns de euros do proxecto NOS. Ou estamos falando, por exemplo, do apoio que estamos tendo para no reparto, por exemplo, do fondillo, dos fondos para o audiovisual en España. Eu teño aquí un dato que espero e desexo que nos fixera reflexionar e o mellor que nos uniría para poder reclamar ao Goberno Central de forma contundente un trato máis igualitario. Nese reparto do fondillo, como sabe vostede que é o Fondo de Apoio Audiovisual para as Linguas Cooficiais, de 14 millóns de euros que reparte o Estado cada ano, 10.950.000 euros, por lo tanto, casi 11 millóns de euros, o 78% vai para Cataluña e tan só o 4,94% ven para Galicia. Creo que en ese aspecto deberíamos de intentar chegar a un acordo, defender unha posición conxunta, insistir para o Goberno Central dese un trato xusto ao galego e a Galicia. Pero en ese aspecto a veces non nos atopamos. Eu lle reto a que, unha vez que quede clara, totalmente clara, meridianamente clara, a posición deste Parlamento, que xa o está, e a posición
do Goberno da Xunta de Galicia, que tamén a ten, de que apoiamos, que entendemos, que reivindicamos que o galego ten que ter esa posición importante na Unión Europea, tamén nos gustaría, de verdade, que poder ter o apoio, a colaboración, a empatía do partido que goberna, do Partido Socialista, para poder conseguir e asumir os retos de futuro que ten o galego, que derivarán desos traballos do plan, no que vostedes, como dixen antes, insisto e agradezco, están traballando, que derivarán tamén de todas as aportacións que están facendo todas as institucións que participan en este proceso, unha lingua que creo que necesita do apoio e de implicación de todos, máis alá do que poida derivar deste Parlamento, que tamén, pero creo que temos que ter ese gran pacto social e, sinceramente, creo que, máis alá de estos acordos ou esta... Espero